Visitar Vigo é atoparse cunha cidade de contrastes e gozar das súas praias, do clima, do Atlántico e descubrir unha capital cultural nas súas múltiples facetas, unha cidade escultórica e plenamente marítima. Vigo é arte, moderno e antigo. Son magníficos edificios e arterias buliciosas, grandes avenidas e rúas para os peóns, e o mar, as instalacións para o deporte e o ocio, e tamén para a lembranza, o barrio mariñeiro e as súas rúas estreitas e empedradas, a gastronomía e o comercio, o Berbés, a tradición das ostras e o albariño, sempre mirando o mar. E a carón do mar, as zonas verdes, onde relaxarse e contemplar, e seguir coñecendo. Vigo é tamén unha cidade señorial, onde os pazos seguen tendo cabida. Unha cidade viva, en continuo movimento, pero apracible. Todo isto é Vigo. Escoita. Lusco-fusco. Que ves? E Ribeira? Que ves? E se che digo Badalada? Carballeira? Morriña, séntela. Entendes agora por que en Galicia usamos palabras únicas para falar de emocións únicas. Galicia.